É un dos xoguetes máis populares da historia e agora a historia bota man deles para difundila entre os máis cativos. A través dos Playmobil, o Museo de Pontevedra pretende ofrecer un modo diferente de entender e interpretar o mundo da prehistoria. Con esta maqueta da Serra de Atapuerca, os rapaces poderán entender o modo de vida dos nosos devanceiros dun xeito diferente. Crear un entorno en el cual se practique el conocimiento. La receta, muy simple, juguete más creatividad, da como resultado conocimiento, que es el conocimiento que queremos que los niños y también los mayores adquieran viendo este diorama, donde aparecen objetos reales a la vez que existen acciones creadas con este ser que es el típico clic de Playmobil. Con 44 anos de vida e tan só 7 centímetros e medio de estatura, estes pequenos seres aparecen nesta escena customizados, creando para a ocasión pezas únicas, como un clic axonllado ou outro cos brazos flexionados. Todo isto para que dende Pontevedra se poida ver unha realidade moi afastada no tempo, pero tamén moi próxima para todos aqueles que se acheguen ao museo. A relación que ten a rapazada cativada pois cos clics, que realmente pois son uns xoguetes nos que se desenvolven no seu día a día, pois vai facer pois que realmente adquiran un maior coñecemento das escenas que aquí se recrean e sobre todo, e eu creo que é máis importante, que se acheguen ao museo, que gocen desta pequena mostra e sobre todo que vayan aos fondos que temos na planta baixa, pois onde realmente poden ver todas estas cuestións pois con restos auténticos. Na mostra tamén se incluíron 6 anacronismos para que rapaces e maiores pasen un bo anaco tentando atopalos.